Xeración Sónica é un proxecto de creación e titorización de proxectos musicais e audiovisuais que nace dunha necesidade que observamos na mocidade de Pontevedra e, nada, creemos que hai moito talento nesta cidade e queremos potencialo. Explícame se son distintas a todos eles que o que son non podo sair do labirinto. Este ano o funcionamento da actividade vai ser similar a edicións anteriores, polo que durante todo o curso traballaremos cara a consecución do noso principal obxectivo, que é a grabación e publicación dun disco recopilatorio con todas as cancións creadas e a realización de videoclips. Algún modo é deixar atrás este soño. Hola, somos Rebelde Spirits. Hola. Nós somos Happy. Eu coñecía a unhas amigas do instituto e tiñamos en común a música. Entón, presentaronnos a oportunidade de entrar en Xeración Sónica e dende aí comezamos a tocar. Nós xa nos coñecíamos de antes, tiñamos bastantes diferenzas en canto a gustos musicais, pero tamén tiñamos moitas similitudes e iso era guai de traballar xuntos e por iso queríamos formar este grupo todos. Xeración Sónica é unha oportunidade que se presentou para nós e está moi ben porque podemos fazer as nosas propias cancións con a nosa profesora, Violeta, e tamén podemos concertos e vídeos, e son experiencias que nunca habíamos vivido ata agora, está moi ben. Pois introducímonos no proceso de composición das cancións e tamén aprendimos como era o proceso de escribir as letras. Ademais, algúns de nós probamos instrumentos novos aos que non estábamos acostumados e coñecimos a xente nova de outras bandas que tamén axudaronos no proceso creativo. Unha vez compostas as cancións, adentrámonos no mundo da produción e grabación destas, pudendo tamén facer os videoclips. Ademais, gracias a este proxecto, deusenos a oportunidade de facer concertos en vivo. Ademais de participar nos volumes de Xeración Sónica, pudemos gravar o noso primeiro disco gracias a Arte Calavera, que agora estamos intentando gravar o segundo. Pois como proxectos de futuro, despois de xa ter 2 temas lanzados e estar a punto de lanzar os 2 seguintes, pois empezamos con ganas este ano tamén e esperamos, se hai sorte, pois poder lanzar a nosa primeira maqueta. A actividade de Xeración Sónica a levamos a cabo nos locais de música de Pontevedra. Cada ano sacamos adiante 6 proxectos artísticos que teñen pois, características diferentes. Os estilos musicais que sacamos pois, nacen dende unhas propostas de punk rock, de metal, de pop rock, música electrónica e incluso trap. O que queremos intentar potenciar as inquedanzas musicais, artísticas, emocionais e espirituais que teñamos todos, que teñan todos os usuarios de Xeración Sónica, intentar misturalas, potencialas, publicalas e darlle saída.